pone unha aposta moi seria que fai a Deputación de Pontevedra por poñer a disposición dos concellos recursos extraordinarios. Este proxecto é un proxecto básico executivo de reforma integral dun centro cívico. Ten unha inversión moi importante, cerca de 674.000 euros. A Deputación de Pontevedra vai aportar casi 538.000 e o concello cerca de 135.000. O que se vai a poñer en valor é o edificio Adevesa, que é un edificio de ano 1962. Vaise facer unha reforma integral moi ambiciosa e, ademais, esta peza vai a ser unha peza emblemática, un edificio emblemático nunha contorna tamén emblemática, non? Este entorno do edificio de Adevesa leva un gran proceso de transformación e recuperación nos últimos tempos de todo o espacio público. De feito, co plan de Porrens, urbanizouse o antigo campo da feira da Adevesa. Moitísimas grazas á Diputación de Pontevedra pois, por esta oportunidade, sobre todo que lle dá aos concellos de menos de 10.000 habitantes como o noso, tamén de menos de 20.000, pero fago fincapé un pouco nestes concellos que estamos a piques de rebasar os 10.000, pero que non chegamos e que os fondos que temos pois, son insuficientes para a nosa poboación. Encántame ademais firmar cunha muller, non? Somos poucas as mulleres que diriximos as administracións públicas e tamén eu creo que isto amosa, non? Que cando gobernamos, pois temos a valentía de soñar con grandes proxectos, de poñelos enriba da mesa e o que é máis importante, que se convertan en realidade.